Cabo da Cruz deixou o seu selo no Campeonato Territorial Norte de Traiñeriñas e nas bandeiras de veteranos, unha dúcia de embarcacións do Barbanza clasificáronse para o galego. O remo segue presente na comarca e esta fin de semana o Porto de Cabo da Cruz acolleu a disputa do Campeonato Territorial Norte de Traiñeiriñas e a bandeira de veteranos Guixía. O equipo local Cabo da Cruz deixou a súa pegada en forma de vitorias, xa que se levou o triunfo en 4 categorías e venceu nas 2 bandeiras de veteranos. Os equipos afrontaron con gañas e ilusión as probas, xa que esta competición servía como clasificación para o autonómico que se celebra esta fin de semana en Tirán. Ali estarán unha dúcia de traiñeriñas da comarca tras quedar entre os 4 mellores clasificados. No cadete feminino, a vitoria foi para o Náutico de Boiro, filial de Cabo, que se impuxo a 2 embarcacións da Puebla e o Náutico de Ribeira foi cuarto. No cadete masculino venceu tamén o Náutico de Boiro, segundo lugar para o Puebla e cuarto para Cabo da Cruz. Na xuvenil masculina, o triunfo foi para o Urme, segundo foi o Puebla, e no apartado feminino, a vitoria levou na Perillo, única embarcación participante. O campeonato pechouse co absoluto, dominando o apartado feminino Cabo da Cruz. A prata foi para o Club de Remo de Rianxo e o bronce para Mugardos. A emoción estivo moi presente no masculino, no que finalmente reinou Cabo da Cruz, moi preto entre Ouares e pechou o podio Rianxo. As bandeiras Wisi de veteranos tamén quedaron en Cabo de Cruz, xa que foi o mellor nos 2 apartados. Na categoría feminina estivo a regata disputada co Puebla, que entrou só 11 segundos por detrás das vermellas, e na masculina pecharon o podio Meira e Chapela.